A Deputación exixe á Xunta que acepte os 380 millóns de euros do Plan Estatal de Vivenda. Con este financiamento do Estado poderíanse construir 4.000 vivendas públicas. A Deputación da Coruña aprobou esta mañá no pleno ordinario do mes de xuño unha moción conxunta dos grupos do PSOE e do BNG na que demandan á Xunta a aplicación das medidas levadas a cabo polo Goberno de España en materia de vivenda. A iniciativa seguiu adiante cos votos favorables dos socialistas, nacionalistas e a alternativa dos veciños e a abstención do PP. O deputado José Ramón Riobó lamentou que a Xunta este a optar pola parálise, a confrontación partidaria e a renuncia aos recursos. Salientou que o caso máis grave produciuse recentemente e aludiu a que o goberno galego rexeitou 380 millóns de euros ofrecidos polo Estado no marco do novo Plan Estatal de Vivenda 2025-2028. Este investimento afirmou que multiplicaba por 2,5 o do período anterior e permitiría construir 4.000 vivendas públicas de protección permanente. Esta medida incluía tamén medidas estruturais, como a creación dunha base de datos pública sobre prezos reais de mercado, a blindaxe do parque público de vivendas e a implicación das comunidades e entidades locais dun novo modelo de planificación a longo prazo. Riobó rexeitou que por motivos ideolóxicos a Xunta non opte os fondos estatais que pertencen aos galegos e apuntou que se trata dunha obriga ética e política de garantir un dereito básico para milleiros de persoas. O Pleno da Corporación Provincial insta así a Xunta a aceptar eses 380 millóns do Plan de Vivenda Estatal e que se construan esas 4.000 vivendas públicas, así como aumentar ata un 40% o seu financiamento para o vindeiro Plan Estatal de Vivenda.